Ben, eu teria que dizer que cheguei ao galego simplesmente en primeiro lugar polo portugués. De non ter estudado portugués non teria entrado, penso eu, no galego. E outra cousa é que cando cheguei a unha casa de Santiago había unha biblioteca con libros en galego. Entón estaban aí nos Andes, estaba eu que sentín curiosidade, empecé a ler e viña de traballar sobre poetas da xeración do 27 en castelán, poetas da vanguarda, descubrín nunha antoloxía a poesía de Manuel Antonio, por exemplo, e empezou todo así. Iso foi realmente o que pasou, pero sen o portugués primeiro non teria sido tan posible, nin tan doado. Logo, pois, tive a sorte de coñecer a moita xente que falaba galego comigo, que non me obrigaba a falar castelán. Iso é importante, iso na cidade de Santiago. E dende aí, pois, todo foi a máis en canto a xente que coñecía, os amigos, as amizades, que para min son moi importantes, que animanme a seguir traballando, que admitíronme como estranxeira na Galiza. Iso é moi importante.